Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe temos unha rutina sinxela pero que funciona. Nada de complicarse. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Eu, como sempre, moi ben acompañado. Que tal estades? Ben, todo ben. Genial. E vos na casa, listos para comezar? Bueno, Noemi hoxe estaba un pouco cansa porque ten a regla, pero bueno, estes procesos naturales hai nos que tomar con naturalidade. Estou en plena menstruación e é verdade que pois estou un pouco máis cansada. Pois polo que din, porque eu de saber polo meu propio corpo sei pouco, afétalle, están máis cansadas, cambialle un pouquiño o humor. Isto quere dicir que non deben facer deporte? Non. Que poden baixar un pouquinho a intensidade? Si, teñen que escoitar o seu corpo. Porque, a ver, os beneficios de facer deporte cando tes menstruación é que axuda a aliviar un pouquinho os dolores que tes de cólicos ou tamén pode axudar a mellorar o ánimo. Incluso tamén mellora a retención de líquidos. Quizás ao principio estás cun pouquiño menos de ganas, como lle pasou hoxe a Noemi, pero a realidade é que despois sinteste moitísimo mellor, baixan as inflamacións e tamén parece que o corpo recupera un pouco o seu movimento. Imos aí, indo cara a un lado, acercando a orella ao ombreiro e cara a outro, movimentos suaves. Eso é. Imos ir de arriba hacia abaixo, como a sempre. Esta é a nosa rutina. Imos agora levando o queixo dende o pescozo hacia atrás, suave, sin estender moito o pescozo hacia atrás, sobre todo. Aí va. Moi ben, imos agora cos ombreiros, cara adiante. Bueno, que non ides notando aí melloría no corpo, ne demais, nada? Eu teño que dicir unha cousa. Dime, Estrella. Que xa teño que poñer o cinto nun furado distinto. Xa estreitei, me caches así me gusta, cambiamos sentido. Vamos, que notas xa que... Noto. Perdestes peso, non? Eu sí, Sobre todo esa parte baixa, non? Que sempre custa un pouquiño máis. Imos as cadeiras. Traballar, xa noto. E tú, Edi? Bueno, eu un pouquiño... Eu tamén notei que perdí un pouquiño de masa muscular, pero non polo exercicio. O exercicio axúdame a mantela. O que pasa é que o axetreo de andar daqui para lá levame un pouquiño, bueno, os hábitos alimenticios ao final non son os mesmos. Pero manténdome en forma sempre. Cambiamos de sentido. Vamos, que ti precisabas máis caña. Bueno, pouquinho a pouco imos lle dando. O importante é que cada un se vaya sentindo mellor consigo mismo. Xuntamos os xeonllos. Pero a resistencia sí, non, rapaz? Sí, a capacidade. Neso estou eu. Sí, visiblemente eu non me notei Mira como nada, empezou pero... e xa Noemi mételle peso a tope. Estou poderosa. Sí. Cambiamos. Non é só facer exercicio, a alimentación é moi importante. Por lo tanto, se non temos unha boa alimentación, digamos que un poquinho contraproducente, non? Hacia dentro, isto de andar daqui para non che permite ter como uns hábitos alimenticios. Vos sodes de controlar moito a comida? Cambiamos. De comer saudable eu sí. Sí, eu intentalo, pero bueno, que algún azúcar de máis tamén cae. Hacia dentro, algún pasteliño, non? Non, pasteliño non, pero bueno, aí viñeron uns amigos, un café, un biscoito, un tal. Sí, eu xa baixei un par de quiliños, non sei cantos, pero algo baixei. E por aí o resto da clase vexo que tamén se está poñendo moi en forma. Estou encantada da vida. Xa xubilei o furado de fai moito tempo, ora xa teño outro aquí. E despois vaixeme quedar así unha cintura como a dixixe Imperatriz. Imos empezar co quecemento, cun exercicio que xa coñecemos de sobra, que é para gañar un poquinho de mobilidade aí na zona da columna, que é o gato can. Así que colocámonos en cuadrupedia, máis separados a anchura dos ombreiros, xoños separados a anchura das cadeiras, e collemos aire, levando o ombligo hacia o chan, mirada ao frente. Facemos como se fósemos un gato enfadado, levando as vértebras cara ao teito. Collemos aire ao frente, empuxo o ombligo hacia o chan, o cu hacia atrás e solto. Levando a mirada hacia o ombligo. Sacando o cuño hacia fora. Eso é, gañando mobilidade nesa zona da columna. Imos a ir unha última vez con cada unha.
Moi ben, e imos a cambiar ahora a posición, imos a traballar boca arriba, xirámonos, e ahora imos a facer o ponte de glúteo para ir quentando uns 30 segundiños, os talóns cerca dos glúteos, pés separados a anchura das cadeiras, collemos aire, soltamos arriba, apretamos glúteos e imos aí traballando uns 30 segundiños aproximadamente, apreto, solto arriba o aire, collo abaixo, vou apoiando todas as vértebras, vou apoiando e subimos, apreto glúteos, activo o core, que non nos manquemos aí, eso é. Últimos segundiños, 3, 2, 1, moi ben, e agora, tal e como estamos, imos a levar as pernas e, cas pernas flexionadas, imos a facer aí como se estuvésemos aí pedaleando, vale? Nunha bicicleta, mantemos a espalda ben apoiada, zona lumbar e pedaleamos, facemos ese movimento para ir entrando en calor ese tren inferior, activando tamén o core, podemos separar a cabeza do chan e imos aí un pouquiño máis. Que recordos, Estrella, eso de Verano Azul? Que? Home, esa é unha serie mítica. 2, 1, moi ben, recollo uns segundos e xa estamos. Ai, eso encantoume, o de lembrar Verano Azul e a morte do Chanquete, o pobriño. Eso é un hito na historia da televisión en España. Imos a empezar co exercicio básico, que ven sendo o crunch, vale? Que é esa flexión cara adiante. Entón, imos a colocar os pés separados a anchura das cadeiras, imos a colocar as mans atrás, e sin tirar do pescozo, simplemente de apoio, imos a coller aire e soltar, flexionando o tronco cara adiante, collo aire hacia atrás e soltamos cara adiante, eso é. A cabeza apoiada nas mans, sin tirar do pescozo, sin que o queixo se arrime o peito, eso é. E imos aí activando a zona do core, soltando arriba o aire, levando ben o ombligo cara a nós, van 6, van 7, moi ben, van 8, 9, e unha última, moi ben. Relaxamos aí. Parecía que non tiraba, pero sí que tiraba. Só que tiña así os brazos como... Pero no, tampouco. Preparámonos de novo e imos alá, collemos aire e soltamos flexionando o tronco cara adiante. Eso é, moi ben, Anxo. Genial, Noemí controlando, ben apoiando ben a zona lumbar no chan. Eso... Sin tirar do pescozo, recordamos, vale? Non ten que traballar esa zona, Simplemente eso está de apoio aí, o ombligo cara adentro, aí apretando. Genial. E unha última, vale, relaxamos. Eu nótome como máis forzuda, como di a miña filla. Ou polo menos eu penso que teño máis ánimo e iso xa me levanta a forza e xa está. Xuntamos as plantas dos pés, separamos os xeonllos, levamos os brazos cara atrás e axudándonos co impulso dos brazos, collo aire e solto cara adiante. Bon, apoiando vértebra a vértebra cara atrás e flexiono hacia adiante, collo aire cara atrás e soltamos cara adiante. Aí seguimos, Estrella. Leva os brazos estirados cara atrás. Aí, e onde podamos, vale? Cada un onde poda, flexiona cara adiante, eso é. Intentamos acabar na posición de sentado. Eso. Moi ben, Silvia. Apoio vértebras e cara adiante, manteño a espalda recta e bon, vértebra a vértebra, cara atrás. Perfecto. Quédanos dúas. E unha última. Moi ben. E relaxo. Noemí, a mellor fai unhas abdominales bestiales, Ben é verdad que na primeira costoulle un pouquiño máis. Edi pídenos que fagamos aí como un acordeón e a min non me funciona así o core como se fose un libro, entón hai que esforzarse moito. Supoño que na casa tamén lles costou. Imos a facer un exercicio que chamamos o bicho morto, que é moi parecido, vale? Entre comillas. Entón, ¿Son parecido? no, digo pola a Superparecido. posición que íbamos a estar cas pernas flexionadas no aire, formando un ángulo de 90 grados,
Imos a estar cos brazos extendidos, separando os ombreiros do chan, e aquí un exercicio de coordinación e de traballo de core tamén, vale? Entón, o que imos a facer é, bon, a levar a perna dereita, intercambiando as pernas e os brazos, perna dereita, brazo esquerdo hacia atrás, estendo, mantendo sempre a zona lumbar apoiada. Collo aire e ora cambio de brazo e de perna. Eso é, e bon de novo, intercambiando cada un o seu ritmo, mantendo sempre a zona lumbar, sempre ben apoiada, vale? Epa. Eso é, volvo a posición inicial e intercambio. Flexiono as pernas, estendo. Os brazos, os ombreiros separados do chan, apuntando cara arriba e imos alá. Eso é. Estamos a facer 10 con cada brazo, con cada perna, e a verdade que se perdín a conta, non sei cantas van. Pois por aí deben ir, máis ou menos. Por aí, vale. Pois imos a facer unha máis, con cada brazo, con cada perna. Moi ben, e recollo. Entre ver que o fagamos ben, contar cantas levamos, estar un poquinho atento a todo, pois é normal que se confunda, vámoslo perdonar. É que está morto, non se lle pode pedir nada ao bicho porque non se concentra, está difunto pobre. Imos a facer o que chamamos os xiros rusos. Entón, para este exercicio, podemos coller un haltere de man e mantendo aquí no centro, intento apoiar. Podo facer de varias maneiras. Unha é mantendo os pés no chan e outra é cas pernas no aire, vale? Imos a facer o primeiro cas pernas no chan, entón, espalda recta, collo aire aquí e bon cara atrás, apoiando vértebras, soltando. E agora cara ao outro lado. Eso é, e volvo, e vamos. Eso é. Con cara ao centro, e xiramos o tronco. Eso é, volvendo. Eso é, moi ben. Van 3 a cada lado. Imos a facer 5 a cada lado, vale? 4. 5. Moi ben, e imos cara atrás, relaxamos uns segundiños. Sí, porque o core, é que non sabía que tiña core, pero iso tira todo. Pero de momento, resistimos. E agora, intentando eso, mantendo as pernas elevadas, collemos aí no centro e solto. Eso é, volvo ao centro e solto cara ao lado. Fago unha torsión, eso é. Vamos aí. Podemos apoiar eso, imos cara abaixo e intentamos apoiar. Eso é. Cantas van, que se prenden a conta? Todas. Venga, unha última a cada lado. Moi ben, e volvemos e relaxamos. Aí xa estamos acabando, Miña nai cas pernas enriba e apoiando a lumbar, cuidado, Merece a pena ese esforzo, porque despois o resultado de haber conseguido facer algo que nun principio crías ou que non podías ou que che costaba, pois é unha satisfacción persoal estupenda. Moi ben, agora que estamos xa en posición boca abaixo, o seguinte exercicio é unha mezcla entre a táboa e o remo. Entón, ímonos a servir de halteres de mans para facer ese exercicio. Neste caso, por exemplo, Estrella, que lle costa un pouquiño máis, non vai a traballar con halteres, simplemente vai a facer o exercicio da táboa, que xa é intenso de por sí. E nós imos a facer este exercicio. Normalmente a táboa temos os pés separados a anchura das cadeiras. Agora, para gañar un pouquiño de equilibrio, imos a separar un pouquiño máis os pés, e o exercicio que consiste é collo aire e flexiono o cóbado e fago o remo e intercambio a un lado e outro. Fixádevos que non teño o cu nin apuntando cara arriba, nin a pelvis aí apuntando cara ao chan. Manteño posición de táboa. Se me costa moito así, simplemente quedo nesta posición, de acordo? Non fago o exercicio de remo. Entón, imos a coller aire e o que imos a facer é 5 de con cada man, de acordo? Collemos aire, colocámonos, vixamos ben a posición e solto. Cóbado preto das costelas. Eso é. Apreto ben ese abdomen. Van 2. Van 3. Eso é. Vamos ca cuarta. Moi ben, Estrella. Quinta.
E última. Moi ben. Pois acostumándonos a coller eses 5 kilos de cada lado. Home, eu penso que Noemi xa non vai baixar de peso nunca máis. Agora, de aquí, solo pode subir. Acabará con halteres de 50. Moi ben, unha vez que xa relaxamos, volvemos e imos a repetir este exercicio, de acordo? Colocámonos de novo. Separamos os pés un pouquiño máis da anchura das cadeiras para gañar estabilidade. Collemos aire e solto arriba. Cóbado preto das costelas. Eso é. Van dúas. Sigo. Eso é. Moi ben. Que alumnos tan aventaxados teño, Sí, señor, eu que viña aquí a correxir. E última. Perfecto, xonllos ao chan, cuño hacia atrás, relaxamos. Os cambios dos meus alumnos están vendo que están indo para ben, están progresando tanto físicamente como mentalmente, cada vez protestan menos, eso é que xa se van adaptando, van collendo como un hábito e eu estou moi contento co progreso. O que imos a facer é, imos a colocar de lado, posición lateral, vale? O que imos a facer é elevar a cadeira arriba e abaixo. Entón, imos a deixar os halteres de mans aquí a un ladiño, que non nos vai a facer falta, nun sitio onde non molesten. Imos a facer a táboa lateral, pero elevando a cadeira, vale? Entón, colocamos o cóbado debaixo da altura do ombreiro, colocamos o corpo completamente estendido, a man na cadeira e o que imos a facer durante 30 segundiños é coller aire e soltar, elevando e volvo. Apoio e volvo a subir. Eso é. Apoyamos lento e subimos soltando. Aquí 30 segundiños e imos intercambiar despois co outro lado e xa rematamos. Eso é. Acordadevos, se vos costa moito así, flexiona a perna e elevo cadeira. Eso é. 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben. E agora cambiamos de lado. Xa para rematar. Como vamos, chicos? Ben. Vamos ben? Así me gusta. Como se nota a melloría dende o primeiro día hasta ahora, Sí, señor. Colocamos o cobo debaixo do ombreiro, man na cintura, collemos aire, subimos, soltamos. Eso é. Baixamos collendo aire, e arriba, levamos o ombligo cara a nós. Eso é, e subimos, controlando a baixada, sin deixar caer o peso do corpo de forma brusca. Canto máis lento, ides a notar máis traballo, vale? Máis intensidade. Veña que xa queda a mitade, imos para arriba. Eso é, acordadevos, se nos costa moito así, coloco a perna, elevo. Veña que podemos, 3, 2, 1, aí, moi ben. Agora xa quedamos boca arriba e xa pasamos a estirar, vale? Xa pasou o complicado, agora simplemente toca relaxarse, eso. Imaginámonos que nos tiran dos pulsos, aguanto a tensión, e relaxamos agora, collemos o xeonllo dereito ca man esquerda e tiramos cara ao lado esquerdo e miramos cara a man dereita, facendo forza con esa man esquerda cara ao lado esquerdo, miramos cara a man, a palma da man no chan. Aguanto aí. Cambiamos agora, mesmo exercicio. Miramos agora cara a man esquerda. Que tal, nenos? Sensación boa? Ben, estuvo ben. Así, gustou-vos? Sí. Así me gusta. Que positivos están estes últimamente. Dá gusto traballar así, sin protestas. Non te confíes. Non me confío xa. Moi ben. Ahora, imos a colocarnos boca abaixo. Imos a colocar as mans á altura dos ombreiros, imos separar aí o peito, un pouquiño a pelvis. Eso, estiramos aí esa zona do reto abdominal, abrimos ben o peito, aí apretando glúteos para non dañar a zona lumbar. Aguantamos aí uns segundiños. Levamos o cuño a cara atrás, relaxo a zona lumbar.
ben. E xa imos rematando, despaciño imos colocando cara arriba. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Lembrade, manter o corpo en movimento cada día, aínda que sexa un pouquiño. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces.